A lonxa de Portonovo foi unha das instalacións beneficiadas coa liña de axudas para a mellora das infraestructuras e instalacións portuarias da Xunta de Galicia. A proposta da Cofraría, a Consellería investiu máis de 100.000 euros en diferentes proxectos. A Cofradía de Portonovo presentou unha solicitude de axudas para colocar paneis solares. Pois se colocaron 180 placas para conseguir un aforro enerxético, sobre todo na fábrica de xeo. Foi unha axuda de 65.000 euros. Tamén pediron axudas para un portapalés eléctrico, porque é millor para traballar dentro da lonxa o que vai con enerxía eléctrica e non con gasoil, que pode contaminar máis, e tamén unha carretilla elevadora. Coa instalación destas placas solares, a lonxa poderá aforrar un 50% de enerxía. Para a máquina do hielo e todo eso, que é o que nos trae un gasto máis importante, non? Entonces cubrirános o 50% ou contamos que nos cubra máis ou menos o 50%, así. Na visita a Portonovo, a conselleira anunciou que o vindeiro día 13 a Xunta realizará unha nova convocatoria para optar a estas axudas. Este ano, a Consellería destinará 4,6 millóns de euros. E que, como ben sabedes, van destinadas sempre a mellorar o traballo da xente do mar, a mellorar a eficiencia enerxética, a mellorar todo o impacto medioambiental que pode generar a nosa actividade, en definitiva, a cada vez axudar máis a que esta actividade sexa unha actividade que lle axude ao desenvolvemento de Galicia e non que teña ningún tipo de problema con medio ambiente. Concello de Sanxenxo e Xunta tamén traballan noutros proxectos na vila. O máis importante é a remodelación de toda a zona portuaria de Portonovo. A Xunta xa ten un primeiro boceto que estudará xunto coa Confraría e o Concello. Mentres tanto, a Consellería continuará realizando diferentes intervencións para mellorar a imaxe do Porto de Portonovo.